Boa tarde a todos e a todas. Imos dar logo comenzo a unha das dúas sesións ás cales estábamos convocados no día de hoxe, o conxunto da corporación, como é a primeira delas, que é unha convocatoria de sesión extraordinaria urxente para, en primer lugar, valorar a toma de posesión do cargo do Concello de don Antón Barba e o seguinte punto, resolver as alegacións a aprobación definitiva do orzamento para o ano 2018. Logo procederemos á segunda das convocatorias que ten que ver co debate sobre o estado do Concello. Para esta primeira, antes de pasar a orde do día, indicar que non hai que guardar minuto de silencio porque dende o xoves pasado até hoxe non houve ningunha morte por violencia machista e cumpriría, ao ser unha convocatoria de sesión extraordinaria urxente, ratificar a urxencia da sesión. Non sei se algún dos portavoces ten algunha obxección a ratificar urxencia, se queren pasar a votación ou se entende por unanimidade a ratificación de urxencia. Moi ben, pois entende por unanimidade. Entón pasamos a votación. Votos a favor da ratificación de urxencia desta sesión de 21 de febreiro de 2018. Votos a favor. Postela aberta. PSOE-BNG. Abstención, Grupo Popular. Quedaría negativos ningún, quedaría aprobada a declaración, a ratificación de urxencia. Antes de seguir co orde do día, recibimos no día de onte unha petición de Picón, do traballador do Concello, de Francisco Xavier Picón Picallo, en representación da sección sindical da CIGA, para intervir no pleno de hoxe en función dos asuntos a tratar que ten que ver ca resolución de alegacións do orzamento, petición que foi aceptada por unanimidade hoxe en xunta de portavoces e, polo tanto, cumpriría antes de seguir co orde do día, cederlle a palabra a Xavier Picón para que interveña. Son 5 minutos, somos flexibles cas intervencións, vale? Entón, é a túa quenda, Xavier. Moi ben, boas tardes a todas e a todos. Señor alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros, xa sei que non é habitual que neste órgano de goberno do Concello tomemos a palabra os representantes dos empregados, das persoas empregadas municipais. Somos conscientes de que este é, por excelencia, o principal órgano de expresión dos representantes da cidadanía. Somos conscientes tamén de que o noso ámbito legal é normal para debater sobre condicións de traballo é a Mesa Xeral de Negociación, pero dende que o día 19 de febreiro presentamos estas alegacións aos orzamentos, o Goberno Municipal non nos ten convocado para tratar este asunto na Mesa de Negociación até que o pedimos por escrito. E agora que nos convocan, o fan para mañá, é dicir, o día seguinte en que o Pleno se teña pronunciado xa sobre as nosas alegacións. Non nos parece este trato adecuado aos representantes das persoas empregadas municipais e por iso nos pedía ao corpo poñelo de manifesto directamente diante dos representantes lexítimos da cidadanía. As persoas empregadas públicas do Concello tamén somos cidadáns de Compostela e este pleno permite tamén un ámbito de expresión directa da cidadanía. Por iso queremos aproveitar a participación que se nos brinda a través do regulamento municipal para poñer de manifesto o que consideramos como unha falta de respeto por parte do Goberno Municipal hacia as persoas que traballamos neste Concello. Entrando xa expresamente no contido das alegacións, en relación ca primeira, que ten que ver ca dotación de fondos específicos para a carreira profesional, non se está a pedir un incremento das partidas do orzamento que supoñen un custo para a cidadanía. Simplemente estamos a pedir que se faga unha reestruturación dos créditos xa existentes no orzamento para atender este compromiso recollido nos acordos colectivos. Polo Goberno Municipal se nos contesta que se rexeita esta alegación pola ausencia dun regulamento que desenvolva a carreira. Saben vostedes que o dereito das persoas empregadas públicas á carreira profesional nace coa aprobación do Estatuto Básico do Empregado Público alá polo ano 2007. Saben tamén que en febreiro de 2010 aprobáronse no Concello os acordos colectivos que recollen este dereito, establecendo un réxime transitorio de carreira a desenvolver nos anos 2010, 2011 e 2012. En abril de 2011, denegóuselle por primeira vez a aplicación do réxime de carreira ao personal que o solicitou por non estar desenvolvido o regulamento da carreira. En setembro de 2014, volvéronse a rexeitar as solicitudes polo mesmo motivo. As alegacións presentadas posteriormente polo CIA aos orzamentos do 2015 reclamando o desenvolvemento da carreira, foron rexeitadas polo goberno do PP con idéntico argumento.
Ante a inactividade do Goberno nesta materia, no pasado ano 2017, os sindicatos maioritarios do Concello intentamos resolver mediante unha paga de productividade os prexuicios causados pola paralización do réxime de carreira, intento que foi rexeitado polo Pleno da Corporación. E agora, xa no 2018, 3 anos despois do inicio do mandato do Goberno de Compostela Aberta, fan uso da mesma argucia que fixo o PP no seu momento para rexeitar as nosas demandas. Polo medio de todo isto, existen reiterados informes de intervención que están a poñer reparo continuado e permanente aos criterios de reparto dos fondos de productividade aplicados nos últimos anos. Parécenos sorprendente que o Goberno de Compostela Aberta non acepte esta alegación despois de escostar nestes 3 últimos anos do señor alcalde a súa máxima disposición a dar cumprimento aos acordos colectivos. Así o manifestou públicamente e así se nos fixo saber en diversas reunións da mesa de negociación cando era presidente. Outras administracións locais xa aprobaron o regulamento da carreira hai unhos anos e xa están a aplicar de acordo co que di a lei, polo que non hai moito que inventar nesta materia. O señor alcalde ten no seu despacho, seguramente metido nun caixón, unha colección de regulamentos de carreira profesional de outras administracións cos que lle xoqueamos nunha das nosas visitas. Que se nos diga agora, despois de 3 anos de goberno, que non se orzamenta a carreira profesional porque foron incapaces de ter aprobado un regulamento, parece unha tomadura de pelo a persoal municipal. E se algunha vez chegan vostedes a aprobar un regulamento de carreira, que? Supoño que daquela nos dirán que non teñen no orzamento unha partida específica para aplicalo. Unha actitude auténticamente mareante, señor alcalde, que irremediablemente nos aboca a repetir o conflito que xa tuvo lugar en este Concello nos mandatos anteriores por este mismo motivo. A ausencia dun regulamento non é cuestión que non se poida solucionar nun tempo prudencial se hai verdadeira vontade política de facelo, e se nos poñemos á faena. Por iso demandamos deste pleno que se acepte esta alegación primeira nos seus términos exactos. É dicir, que se reestructure o crédito da partida de productividade do orzamento para crear unha partida específica para atender a carreira profesional e que polo pleno se estableza o plazo máximo do 30 de xunio de 2018 para aprobar o regulamento de carreira profesional e a avaliación do desempeño. En relación coa alegación segunda, díxenos na resposta á primeira da que estaba falando ata agora que non se pode desenvolver a carreira do personal porque falta un regulamento. Pero, curiosamente, neste Concello, e sin ter aprobado ese regulamento, aproveitouse o réximen de carreira para minorar as retribucións do persoal temporal e de novo ingreso e establecer diferenzas retributivas entre persoas que realizan o mesmo traballo, en contra do que di a lei e o principio universal de a igual traballo, igual salario. E agora que solicitamos mediante esta alegación que se desfaga o entorto, veñen a dicirnos que isto hai que solucionalo mediante unha modificación da RPT que tampouco fixeron vostedes nestes 3 últimos anos. O mesmo ocurre cando nas alegacións terceira e cuarta pedimos que se cree a subescala do Grupo B no cadro de personal, que é unha cláusula de acordos colectivos para desenvolver o Estatuto Básico do Empregado Público e a Lei de Emprego Público de Galicia. Outra volta, ampáranse na suposta modificación da RPT, se en algún momento se afronta a modificación da RPT, seguramente nos dirían que non se pode incluir esta cláusula porque non figura no cadro de personal aprobado polo Pleno. E así levamos 3 anos mareando a perdiz. O Goberno di que os cambios propostos hai que facelos previa modificación da RPT, pero nin atrae á mesa de negociación, nin a incluye no proxecto de orzamentos, en contra do que establece a lei, que é o que demandamos na alegación quinta. Pero esta alegación a despachan vostedes dicindo que non é causa que motive a presentación de alegacións aos orzamentos. Outra vez, desculpas de mal pagador, e volven a exercer de mareantes. Por favor, señoras e señores, un pouquiño de seriedade. Ante esta actitude de absentismo por parte do Goberno municipal, só nos queda facer unha chamada aos grupos da oposición para que poñan orden na casa, eviten un conflito do que todos son en maior ou menor medida corresponsables e acepten as alegacións formuladas polos representantes das persoas empregadas públicas municipais. Moitas gracias, boas tardes. Moitas gracias a ti, Xavier. Pasamos logo ao punto 2 da orde do día, que é a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira, que entendo que non está na sala, señor secretario, e, por lo tanto, non se toma posesión.
E pasaríamos ao terceiro dos asuntos deste primeiro dos plenos, que é a resolución de alegacións, por unha banda, e a aprobación definitiva se procede do orzamento e cadro de persoal do Concello para o ano 2018. Como xa se informou nas dúas xuntas de portavoces que tivemos, tanto onte como hoxe, a votación deste asunto será, en primer lugar, a proposta da resolución das alegacións. Hai unha proposta desestimatoria, e en caso de quedar aprobado pasaría esa aprobación definitiva, porque en caso de non quedar aprobado, a aprobación definitiva quedaría de momento bloqueada, non? E entonces van a ser dúas votacións, igual que foi o ano pasado, por ordenar un pouco o debate, pois houbera que entrar no fondo das mesmas. E polo tanto, empezamos ca quenda, son 5 minutos a primeira, 3 a segunda. María Rozas, a túa quenda. Boa tarde a todos e a todas. Antes de entrar na exposición da proposta que se trae a pleno, a mí sí que me gustaría aclarar unha cuestión aos representantes sindicais que están hoxe aquí con nós, non? Porque creo que é un malentendido, ou polo menos así parece, que a mesa de negociación que se celebra mañán é unha data que se acordou nunha reunión que tivemos o xoves, creo recordar, da semana pasada, o 15 de febreiro, unha reunión que tivemos cas diferentes centrais sindicais para falar do 8 de marzo no Concello, onde se falou de celebrar a mesa de negociación o día 22 e onde tamén se lle solicitou pois aos diferentes representantes das centrais sindicais que fixeran achegas a esa orde do día. O mesmo día onde se convocou a mesa de negociación, o pasado martes, pois chegaron peticións de incluir na orde do día da Central Sindical de Comisións e UST, non? O digo porque antes de que se presentaran estas alegacións ao orzamento por parte da CIGA xa estaba acordada a data da mesa de negociación e quería aclaralo para que non se malentendera que se pensara que fora pois un tema que se fixera a posteriori, non? Ao orzamento do 2018, no seu período de exposición ao público, presentáronse alegacións por parte da sección sindical da CIGA, non houbo máis alegacións ao orzamento, non? Tráense ao pleno, dentro do expediente, o informe da dirección de área e o informe tamén da intervención municipal. Nele se recolle que os motivos polos que se poden presentar alegacións a un orzamento son motivos tasados pola lei. Únicamente se poden presentar reclamacións contra o orzamento por 3 motivos. Vonos numerar: por non terse asustado na elaboración do orzamento os trámites establecidos pola legislación; o segundo, porque os ingresos sexan insuficientes en relación aos gastos orzamentados; e o último, por omitir crédito preciso para o cumprimento das obrigacións exixibles á entidade local, entendendo por obriga exixible a determinada polo Tribunal Supremo no ano 96 ou a que está recollida no artigo 173 da Lei de Facendas Locais, non? Son estes 3 motivos os que se consideran que son motivo para alegar un orzamento, non? Non existe neste período de exposición ao público ou de alegacións motivos de criterio de oportunidades ou de mudar os intereses refletidos no seu momento no orzamento, non? Este tipo de decisións pois teñen outra canle. Como decía antes, consta no expediente pois o informe da dirección de área e o informe da intervención municipal indicando que as alegacións presentadas non teñen cabida en ningún destes 3 preceptos indicados pola legislación, non? De feito, no informe da intervención municipal dice literalmente que dá a conformidade o desistimento das alegacións presentadas por non atoparse en ningún dos supostos establecidos no artigo 170.2 da Lei de Facendas Locais. Os intereses e as demandas lexítimas que acaban de facer públicos aquí a representación sindical e que tamén presentaron a través de alegacións, pois non cumplen estas condicións tasadas pola legislación a alegar orzamento, non? Enténdense que os espazos e a canle para debater pois ditas demandas sindicais son outros e que exceden os motivos que por lei se pode alegar un orzamento. Mañá, pois, temos esta mesa de negociación convocada na que os puntos da orde do día están incluídos, entre outros moitos, as alegacións presentadas pola CIGA, demandas que, si que é certo, algunha vai con máis retraso e un ritmo máis lento que nos gustaría, como é a avaliación ao desempeño, pero tamén é certo que son demandas complexas e ambiciosas, non? Demandas complexas e ambiciosas pola novidade, ningún
Concello de Galicia ten desenvolta a avaliación do desempeño, ningún, pola novidade e tamén polo marco restrictivo que hai en gastos de persoal a nivel estatal, non? Demandas como avaliación do desempeño na que estamos a traballar, na que esperamos pois ter avances presentados na mesa de negociación dentro de pouco, na que faremos do noso Concello pois o primeiro Concello de Galicia en regular e desenvolver a avaliación ao desempeño, unha cuestión que aínda non está ni sequera desenvolta pois pola parte da nosa autonomía, non? Para rematar, porque xa se me está acabando o... Bueno, pero vou deixar para a segunda intervención simplemente tamén comentar que nesta proposta que se trae corríxese un pequeno erro material nas bases de execución na transferencia realizada a favor do Consorcio de Santiago, que aparece un importe incorrecto, aparece un importe de 65.623,19 euros nas bases de execución, pero aparece correcto na parte do capítulo do orzamento con a dotación de 76.000 euros. Nada máis. Gracias, María. Rubencel, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde, moi boa tarde a todos e a todas, e especialmente pues, a Xavier Picón e o resto de traballadores e traballadoras municipais, representantes da plantilla desta casa que hoxe nos acompañan, e agradecerles especialmente a intervención, desde logo, desde o noso punto de vista, clara, concisa e cargada de argumentos que, polo menos desde o Bloque Nacionalista Galego, suscribimos o 100%, polo que xa anuncio que, igual que fixemos na Comisión Informativa de Facenda, votaremos en contra da proposta de Compostela Aberta de rexeitar as demandas dos traballadores e das traballadoras municipais trasladadas en forma de alegacións por parte da Confederación Intersindical Galega. En segundo lugar, quixera manifestar que desde o noso grupo discrepamos radicalmente da orientación que desde o grupo de goberno se quere dar a este asunto. Nós non coincidimos en que sexa un problema técnico, nós creemos que fundamentalmente é un problema político e que a posible solución pois tamén é política, non? Digo isto porque a norma é interpretável, non? Eu desde logo discrepo radicalmente da interpretación que se ten realizado neste Concello, tanto a respecto da admisión a trámite deste tipo de alegacións como a posibilidade de aceptación real de alegacións ao orzamento municipal. Digo isto porque non é novo, nin empeza con Compostela Aberta. Isto é algo que ni siquiera comezou cos gobernos do Partido Popular, ven de antes. A cuestión é que se mantén hoxe, non? O goberno municipal está a facer unha interpretación, desde o meu punto de vista, absolutamente conservadora e restrictiva da norma, unha interpretación que desde logo non é a única posible, non? Seguindo esa interpretación, e como levamos desde o BNG denunciando polo menos os últimos 6 anos, e o tempo nos ten dado a razón, por certo, é materialmente imposible, repito, materialmente imposible que un veciño, que unha veciña de Santiago, que un colectivo social desta cidade consiga que se aprobe unha emenda ao orzamento municipal. E iso provoca unha paradoxa, non? E a paradoxa é que existe un período de exposición pública para que a veciñanza, para que os colectivos, para que os sindicatos poidan presentar alegacións ao orzamento, pero na práctica, que a interpretación que se fai, nunca se van a poder aprobar. E en que se resume iso? Bueno, pois que o período de exposición pública é un paripé, é un formalismo, é un trámite burocrático o que obriga a lei, pero non vale para nada. E, desde logo, para nós, eso non é precisamente o paradigma de participación cidadá. Pero entrando nas alegacións nas que non quiso entrar a señora concelleira, non? Claro, a primeira delas, para nós é triplemente curioso que se rexeite, non? Curioso, en primeiro lugar, porque non supón ningún incremento de gastos, sino que simplemente o que piden os traballadores é unha reestruturación do crédito. É dicir, o Concello non lle costaría ni un euro máis. En segundo lugar, porque o que se alega no informe da directora da área é que o feito de que existe un compromiso do alcalde ou do grupo de goberno cos traballadores legalmente non é vinculante. Vale, perfecto. Legalmente non será vinculante, pero ética e políticamente, desde logo, claro que é vinculante, ou debería serlo. E, en terceiro lugar, argumentan que non se pode aprobar porque non hai regulamento, non? Un regulamento que, por certo, debería estar aprobado xa hai 8 anos, non? Pero, claro, isto nos leva a outro acertixo destes de que foi antes o ovo ou a galiña, non? Porque, como comentaba ben o representante dos traballadores, claro, a resposta é igual a que eu xa vivín aquí co señor Conde Roa, non? Claro, se temos partida non hai regulamento, e se non hai partida non se pode crear
porque non hai regulamento, non? O caso que por H ou por B, 3 anos despois, tampouco se ten avanzado nese regulamento. Con respecto ao resto das alegacións, telegráficamente, miren, a RPT do Concello non está adaptada á realidade. Eso sabe perfectamente o Grupo de Goberno, pero tampouco fai nada para poder correxilo. En segundo lugar, a CIGA non demanda unha modificación dos específicos, senón unha rectificación dos específicos mal aplicados, que é sustancialmente diferente, non? E baixo un principio básico, como se comentaba antes, que é básico, que a traballos iguais, específicos iguais, pero non se cumpre nesta casa. E existe un retraso, como acaba de recoñecer a señora concelleira, na avaliación ou desempeño, que é evidente, pero que, desde o noso punto de vista, non está xustificada, e o feito de que nestes 3 anos non se teña avanzado absolutamente nada é mostra de que para o Goberno non foi prioritario. E remato con 3 conclusións. Primeira, do que di Compostela Aberta o que fai, pois hai un cacho grande, non? De decir que os convenios van a misa a compartir argumentario co Partido Popular, facer a leitura máis restrictiva da norma e propor votar o rexeitamento das propostas dos traballadores, pois hai unha distancia considerable. Segundo, o feito de que as alegacións non se desestimaran, quere dicir que son debatibles, e se son debatibles son aprobables, e se hoxe non se aproban é porque a maioría dos concelleiros desta corporación, por acción ou por omisión, non permitirán que se aproban. E por último, remato, non estamos ao comezo do mandato, estamos ao remate do mandato, e por lo tanto, se isto sigue así, nin cumplirán co mandato legal, nin cumplirán cos compromisos adquiridos cos traballadores e traballadoras desta casa. Moitas gracias. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. Os nosos saudos aos representantes dos traballadores aquí presentes e de maneira particular a Xavier Picón e a súa intervención. Bueno, cando un ve, neste caso, un informe sobre as alegacións presentado pola directora de área na que propón o seu rexeitamento, o que sorprende que a inadmisión se basea pois fundamentalmente en unas causas regladas, non? As do artigo 170.2. A min gustaríame suliñar que na comisión que tivemos de Réxime Interior e Facenda se aclarou por parte dos habilitados nacionais que presentaron os seus informes que o sentido do informe, neste caso de intervención, o que viña a dicir era que, no seu entender, a lei non obriga a aceptar estas alegacións, pero a lei non proíbe aceptar estas alegacións. Por lo tanto, é unha decisión política deste pleno dos representantes da cidadanía. O segundo que gustaríame facer serían algunhas preguntas que me fago eu mesmo cando leo o artigo 170.2 e concretamente a letra B, que pola que se sustentan as alegacións primeira e segunda, neste caso da Central Intersindical Galega, da CIGA, cando di que hai que presentar por omitir o crédito preciso para o cumprimento de obrigacións exixibles á entidade local ou a beiro do precepto legal ou de calqueira outro título lexítimo. A miña pregunta é, un convenio colectivo negociado conforme a lei, aprobado conforme a lei, registrado conforme a lei, non é título lexítimo para exixir o seu cumprimento? Existe, esa outra pregunta que eu me fago, algún acordo entre, neste caso, o Concello e os traballadores do Concello para non aplicar o convenio? Existiu esa negociación, ben fora por motivos, causas económicas, organizativas, técnicas ou de produción? Existiu, polo tanto, un acordo de suspensión do convenio? Se non existiu ese acordo de suspensión do convenio, obviamente o convenio é exixible. Solamente faría dúas referencias, non? A primeira, o artigo 3.3 do Estatuto dos Traballadores, cando di clarísimamente que haberá que determinar a norma máis favorable entre o que chama as normas estatais e as normas pactadas, é dicir, o convenio colectivo. Por lo tanto, iso está sustentando. No que fai referencia a unha modificación da relación de postos de traballo, pois o sistema de clasificación profesional, o propio Estatuto dos Traballadores remite, a lei remite claramente ao convenio. Por lo tanto, nese caso, nos entendemos que sería justificado. Con respecto ás cuestións que se plantexan, de que tampouco estaría justificado pola letra C deste artigo 172, que prevé que a reclamación ten que ser por manifesta insuficiencia dos ingresos con relación aos gastos ou ben dos gastos con respecto ás necesidades para as que estean previstas. O comentario que fai neste caso o informe da directora da área, a miña pregunta é onde está a proba
que desminte o aserto, neste caso que aparece nas alegacións. É dicir, aporta a directora de área unha demostración clara de que efectivamente eses gastos son dabondo para poder cubrir as necesidades. Quero facer nese sentido referencia a unha sentenza, neste caso do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid, a sentenza 573/2003 de abril, que falla neste sentido. No que fai referencia as alegacións das relacións de postos de traballo, soamente quero facer referencia a unha sentenza do Tribunal Supremo de 20 de outubro de 2008 que di, e vou ler textualmente: se desprende dos preceptos que un instrumento técnico o único a través do cal se pode modificar o contido de cada posto de traballo é a relación de postos de traballo. En consecuencia, é evidente que este instrumento, ao ter carácter excluinte de outros para configurar dicto contido, vincula as plantillas orgánicas. En definitiva, sigue seguindo a sentencia, a aprobación da plantilla orgánica non pode contradecir o contido, natureza e o número de prazas ás previsións previstas na relación de postos de traballo. Quero engadir, ademais, que existen sentenzas de abondo en tribunais superiores de xustiza ao redor do Estado no que claramente establece que non poden pasar, neste caso, 8 anos dende que se aproba un convenio ata que se cumpre ese convenio. É dicir, 8 anos en aprobación do regulamento, existen xa sentenzas de tribunais superiores de xustiza que indican que obviamente ese regulamento ten que existir e senón ten que aparecer en todo caso esa partida orzamentaria, porque quer decir que efectivamente primeiro ten que estar a partida orzamentaria, despois se aproba o regulamento e despois se execute esa partida orzamentaria. O feito de que hoxe aprobemos a partida orzamentaria non significa que non esteamos cumprindo a lei. O noso voto, teño que decir, vai ser contrario á proposta do Grupo de Goberno de que se rexeiten as alegacións da Confederación Intersindical Galega, é dicir, a favor de aceptar esas alegacións. Moitas gracias. Moitas gracias, Paco Reyes. Señor Agustín Hernández. Manuel Martín. Sí, boas tardes. Alcalde, concelleiros, concelleiras e representantes das diversas centrais sindicais que están aquí presentes. Eu vou ser moi breve neste tema porque creo que con respecto ao que é a aprobación dos orzamentos deste Concello xa se debatiu todo o que se tiña que debatir no pleno fai un mes, onde se puxeron de manifesto as diversas posturas dos grupos municipais. Quero lembrar que nós fomos o único grupo que votou en contra dos orzamentos que presentou o equipo de goberno de Compostela Aberta, porque para nós o orzamento que necesita Santiago non é o orzamento que se trae hoxe a aprobación definitiva. O orzamento que se trae hoxe a aprobación definitiva non é un orzamento que nós imos apoiar. Entendemos, como non pode ser de outro xeito, sempre respetamos o que son as lexítimas demandas dos traballadores deste Concello. Sempre tuvemos tamén o mesmo discurso de que as cuestións de persoal non deben ser obxecto de debate político, sino de debate no que é nas mesas de negociación, e con posterioridade plasmarase no que nos orzamentos correspondentes. Entonces, a nos este tipo de este acordo que se trae agora parecenos, sácanos algo de situación por un aspecto fundamental, que é que agora mesmo no último pleno o orzamento aprobouse gracias aos votos a favor de Compostela Aberta e a abstención do BNG e do Partido Socialista, pero é que ahora mismo, se neste pleno se rexeitan o que son as alegacións presentadas por parte dunha central sindical, eu entendo, salvo que me corrixan ao contrario os meus compañeiros habilitados, que non habería orzamento na cidade de Santiago. Entonces, eu creo que isto é algo bastante inédito e surrealista. Repito, para nós o orzamento de Compostela Aberta é o orzamento que necesita Santiago? Non. Nos vamos a apoiar a aprobación definitiva do orzamento que presenta Compostela Aberta? Non. Moitas gracias, Manuel. María Rozas, segunda quenda, 3 minutos. Eu non entrei na miña primeira intervención sobre as alegacións en concreto que se fan. Creo que os informes técnicos neste tema
correspondelle aos técnicos avaliar se legalmente se teñen que tramitar esas alegacións ou non, pero nos informes técnicos queda bastante claro, pero sí que me gustaría decir unha aclaración polo diferentes opinións que aquí escoitei sobre a avaliación o desempeño e a súa dotación económica. Existe dotación económica da avaliación e desempeño no orzamento 2018. De feito, o propio informe da Dirección de Área realizado na páxina número 5 recolle que, aínda que non é unha obriga exixible desde os termos de obriga exixible da Lei de Facendas Locais, compre advertir, e leo literalmente, que do literal da alegación dedúcese que a necesidade global do crédito plantexada pola CIGA para o réxime transitorio da carreira horizontal e a fondo da avaliación do desempeño acada os 456.280 euros, importe que coincide coa dotación da aplicación incluída no orzamento do 2018, unificada nestes termos no 2017 para a productividade. É dicir, no 2017 a petición precisamente das centrais sindicais unificouse todo ese orzamento nunha única partida e durante o 2018 mantívoso eso porque ao pasar por mesa de negociación que pasou 2 veces, pois nese momento non se fixo a demanda de diferencialo. Si que se fixo máis tarde inboche nunha comisión de Facenda, non? Hai orzamento, hai dotación para facer a avaliación do desempeño. A avaliación do desempeño, os problemas que podemos atoparnos non son por falta de crédito, senón que son outros, non? A min o que me parece curioso sobre esta cuestión das alegacións ao orzamento é a actitude, pois, sinceramente, o PSOE máis do BNG sobre o rexeitamento destas alegacións, non? É curioso, se recoñeceu aquí o voceiro do Bloque Nacionalista que o bipartito fixese as mesmas interpretacións que agora, pois, se queran mudar, non? Fanse as mesmas interpretacións porque é unha interpretación técnica de que motivos tasados por lei hai para alegar o orzamento ou non. Pero como xa sei que me van a decir, porque xa mo dixeron na Comisión de Facenda que vostedes non comparten o realizado polo bipartito en Santiago Fallanos, que tiña a mesma interpretación técnica que se ten agora, pois tiven a curiosidade de buscar en outros concellos a ver se nos atopábamos algún que facía unha interpretación diferente sobre os motivos tasados, non? Sobre todo porque na Comisión de Facenda falábase dunha veintena de concellos que facían diferente a interpretación técnica de que se pode alegar un orzamento ou non. Trouxen, por se teñen interese, podolle deixar unha copia do informe técnico das alegacións do orzamento do Concello de Pontevedra, copia do informe técnico do Concello de Lugo, copia do informe técnico de Vigo, Allariz, e podería continuar. Todos fan a mesma interpretación técnica de cales son os motivos tasados por lei para alegar un orzamento, non? E podería falar tamén da Deputación da Coruña, esa remata. Podería falar tamén da Deputación da Coruña, onde temos aquí diferentes concelleiros que forman parte da Deputación da Coruña e a vicepresidenta da Deputación da Coruña, de como rexeitaron as alegacións ao orzamento que presentaron as súas centrais sindicais o orzamento do 2016 e como ni siquiera se chegou a debatir en pleno porque todos os membros da Deputación da Coruña consideraron que os informes técnicos de rexeitamento eran técnicos, que realmente non había debate e incluso Compostela Aberta votou a favor desa proposta da Deputación da Coruña de rexeitar as alegacións por motivos tasados. Mais nada, gracias. Rubén, segunda que... Sí, moitas grazas, señor alcalde. 3 cousas, porque en 3 minutos non dá para máis. Primeira, eu espero que o criterio que están usando hoxe de seguir ao dedillo os ditames da señora interventora e dos técnicos municipais se manteñan nos próximos plenos. Espero profundamente. Se non é así, non se preocupen que xa yo recordarei. Segunda cuestión, di a señora concelleira que lle parece curiosa a actitude do BNG. A mí o que me parece curioso deste pleno é outra cousa, señora concelleira. Mire, a mí o que me parece curioso é que a liña argumental de Compostela Aberta e do Partido Popular sea a mesma. E o máis curioso é que hoxe o Partido Popular, polo que acaban de anunciar, salvalle os orzamentos a Compostela Aberta. Eso sí que é curioso. Eso sí que é curioso. Mire, eu só lles digo unha cousa. Eu só digo unha cousa. O que están preguntando, que están solicitando por parte dos traballadores e traballadoras municipais é unha cousa perfectamente asumível no pleno de hoxe e perfecta e radicalmente legal. Perfectamente legal. Que é, fundamentalmente, modificar, reestruturar unha partida
que non supón incremento de coste para este Concello e que o Grupo de Goberno se comprometa a nun prazo razonable, que se non me falla a memoria falan do mes de outubro aproximadamente, ou de xuño, ou finais do mes de xuño, para poder ter aprobado ese regulamento que teña que estar aprobado xa hai moitos anos. É algo perfectamente razonable. Eu pídolles encarecidamente que no pouco tempo que queda que o repensen. Que o repensen, porque paga a pena e rectificar é de sabios. E se é rectificar para ben, é dobremente de sabios. Hoxe podes aprobar eso, ninguén comete ningún acto que non sexa absolutamente legal, é unha cuestión de xustiza, é algo que vostedes se comprometiron cos traballadores, e ainda que ese compromiso non sexa vinculante legalmente, supoño que vostedes terán algo de aprecio á súa palabra, e os compromisos quedan cos traballadores. E, polo tanto, eu o que lles pediría é que recapaciten e que voten a favor do grosso desas alegacións, que, repito, consiste exclusivamente en reestructurar unha partida e comprometerse con que antes do mes de outubro sacan adiante ese regulamento que tiña que estar aprobado xa hai tempo. A outra opción, bueno, pois a outra opción é votar en contra dos intereses lexítimos e, desde logo, dos acordos alcanzados cos propios traballadores desta casa. Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Mire, eu non puxen en dúbida en ningún momento que a lei marca uns motivos tasados para presentar alegacións. Eu non dubidei iso. O que volvo é a facer a mesma pregunta que fixen antes. Un convenio colectivo é un título lexítimo para exixir o cumprimento dunha obrigación? Como marca o artigo 170.2 da Lei de Facendas Locais? 2. Cando se di que os gastos son suficientes con respecto ás necesidades para as que están previstas, insisto unha vez máis, neste expediente onde está a proba que formula ese aserto. Onde está? Porque eu non a vin, a lo mellor é unha equivocación meña, pero eu non vin esa. E volvo a decir o mesmo, non o digo eu, que non teño valor ningún. O di a sentenza do Superior de Xustiza de Madrid 583/2003. E máis, non lle boten culpas aos técnicos, porque o que di claramente o informe de intervención é o seguinte: di é requisito necesario para a concesión, autorización, disposición e recoñecemento das obrigas cuantificadas económicamente a previa existencia de crédito necesario, adecuado e suficiente no orzamento. Por lo tanto, non está dicindo que non se poda legalmente incorporar estas alegacións. En ningún momento di iso. Di que non é obrigatorio legalmente incorporalas, pero non di que non se poda facer. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, Paco. Manuel, algo que engadir? Sí, só para respostar unha cuestión moi breve por unha alusión que se fixo o noso grupo. Eu xa dixen antes que nós estamos en contra dos orzamentos que presentan Compostela Aberta e, ora, a vista do debate, hai que ter en conta o problema que ten este orzamento e que por iso se está debatindo hai que ahora esta alegación é que foi elaborado por Compostela Aberta con negociacións co Bloque Nacionalista Galego e co Partido Socialista. Nós sempre votamos en contra e nunca fomos chamados a ningún tipo de negociación. Entonces, si se aprobou inicialmente co apoio deses grupos, sabían os tres o que viña recollido nos orzamentos. Non lle voten a culpa os demais. Damos logo por rematado o debate. Señor secretario, por unha cuestión de lógica vaise a proceder a dúas votacións. A primeira, a resolución das alegacións, a proposta de desestimación, e a segunda sería a aprobación ou non dos orzamentos de xeito definitivo. Co cal, ben, en primeiro lugar, votos a favor de desestimar as alegacións presentadas por don Francisco Xavier Picón Picallos en representación da sección sindical da Confederación Intersindical Galega do Concello de Santiago de Compostela, CIG, por non atopar cabida ningún dos supostos previstos no artigo 172 do texto refundido da Lei de Facendas Locais. Votos a favor de desestimar, Compostela Aberta. Votos en contra, BNG, PSOE, abstencións, Partido Popular. Quedarían desestimadas estas alegacións.
votaríase todo en un punto o que é a corrección do erro material, o que va na proposta, corrección de erro material, aprobación de orzamento do cadro personal e anulacións de modificacións do orzamento prorrogado, así como os anuncios e remisión do documento á Administración Xeral do Estado da Xunta de Galicia. Votos a favor? Compostela aberta. Votos en contra? Abstencións? PSOE e BNG, polo tanto, estes puntos de aprobación dos orzamentos quedaría aprobado. Vamos con retraso. Vamos a dar 5 minutos, aínda que xa estamos fora de tempo, para iniciar o debate do Estado do Municipio, 5 minutos, e empezamos en 5 minutos.